presidente. Teño que decirle que, supoño que coñece, porque le diría, non houve expediente, ningún sumario, non houve pleno, seguramente que coñece que tienen que reconducir a formulación desta pregunta porque semella que a Alternativa Galega de Esquerda non respetaba a cortesía parlamentar. Voulle decir exactamente o que decía a iniciática pregunta que formulábamos. Pois decíamos, preguntábamosle que política de rexeneración democrática pode desenvolver un goberno refén de prácticas electorais semellantes ás retratadas por un director de cine, supoño que maravilloso, que non poñera en cuestión, que alguén como Francis Ford Coppola, nunha magnífica triloxía que se chama, supoño que coñece, O Padriño, e que ademais coñece e leería a súa obra de Mario Puzo. A verdade é que... A expresión, señora Díaz, foi xa remitida un escrito a vostede por a mesa do Parlamento. Sí, sí, no, no, pero me conozco ben eso. E esa expresión foi xa remitida a vostede e, por tanto, esa expresión vai a ser retirada e a... que a corrupción é unha forma de goberno no que mandan os que non se presentan as eleccións. Mandan esa componenda entre as elites económicas e as elites políticas mentras vostedes están a saquear o público. E mandan tamén con prácticas corruptas como son os delitos electorais. Señor Feijóo, eu non sei se vostede cree que isto acontece nun país normal. Así como vostede ganou as eleccións no 2012 en outubro, señor Feijóo. Mire, señor Feijóo, moixas que carrexan a persoas que están incapacitadas para votar ao Partido Popular. Pero mire, señor Feijóo, este home de negro, que non forma parte da trama do Padriño, pero é un alto dirixente do Partido Popular, está identificado nas dirixencias que se siguen, na que vostede non se personou nin denunciou, está identificado pola xunta que instruiu o caso como responsable de carrexar a persoas que son dementes, que, segundo din o IMEDGA, carecen das capacidades cognitivas mínimas para poder votar, señor Feijóo. Non sei se vostedes saben que se ten reducido o censo electoral nese colexo propiamente por mor das prácticas corruptas do Partido Popular e os seus dirigentes en 300 persoas. Señor Feijóo, nos quere explicar, señor Feijóo, se vostede vai facer algo diante deste modus operandi do Partido Popular, señor Feijóo? Nos xa sabemos que dentro do nacemento do Partido Popular de AP vostedes cabexan votos. Claro que esta é a súa maneira de ganar as eleccións. Están efectivamente levando adiante pucherazo electoral. Señor Feijóo, vai facer dimitir inmediatamente o señor Eiradela, que é un consellero de administración da Radio Televisión de Galicia, con emolumentos e prebendas máis que relevantes? Vai tomar medidas no Partido Popular de Lugo, señor Feijóo, ou vai seguir coa súa propia omertá, señor Feijóo? Que vai facer diante destas prácticas corruptas e deste delito que xa queda claro no que hai máis que indicios de que o Partido Popular é responsable? Señor Feijóo, conteste ou senón a lei da omertá, da mafia, ne...